Os veciños de Ribeira seguen movilizados pola falta de médicos, pero parece que hai pequenos avances. De 14 médicos, 10 están xa traballando, pero as urxencias seguen en crise. Como cada xoves, diante do Centro de Saúde de Ribeira, houve unha nova concentración veciñal. A choiva non freou a asistencia e, aínda que a situación segue sendo complicada, hoxe semella que hai un pequeno respiro no número de médicos dispoñibles. Pois mira, parece que respiramos un pelín, pero bueno, un pelín é hoxe, o mellor, se cada mañá xa non é así. Hoxe estamos 7 médicos de mañán e 3 de tarde, o mismo número por repartido, e 2 que están prolongados, ou seja, que de 14 que teríamos que ter, hai 10 traballando e 2 facendo unhas horas. Parece que non estamos menos 7, menos 4, estamos menos médicos, pero parece que se respira un pelín máis. Aínda que se nota certa melloría puntual, a saturación continúa, especialmente nas urxencias e nas consultas ordinarias. Sigue habendo follón, eu onde vin por urxencias, estaban repartindo, como ainda non era hora, hasta as 4 de o que son as urxencias reales, colocanche médicos que están por aí, que están en consulta, e bueno, a mí meteron 8 chicas máis, pero bueno, estamos mal igual, pero non parece que non tan mal. Os veciños e traballadores insisten en que seguirán concentrándose ata que haxa solucións reais e se cubran todas as prazas médicas vacantes. Esperemos que as concentracións valan de algo, porque a xente ven da súa casa chovendo, facendo sol, deixan de facer as súas cousas, esperemos que isto vala de algo. Polo menos nós cansarnos vamos a cansar, vamos a seguir hasta que se cansen eles. Segundo denuncian, máis de 9.000 persoas seguen sen médico asinado na área sanitaria e os tempos de espera seguen a ser excesivos. A verdade que me parece indignante. Creo que todo o mundo traballa, todo o mundo paga impostos e ten dereito a ter unha sanidade gratuita e pública. No meu propio caso, ata fai unhas semanas, a miña médico xubilouse, que eu penso que eso sábese con anticipación e non sabíamos nada. Agora, máxicamente, apareceu unha médico temporalmente, por desgracia, pero eu estuve en casi 2 meses que non tiña atención médica. Penso que, aínda que o meu poda non ser de gravedade, hai xente que ten medicacións que son vitais para a súa vida e que necesita un trato xusto dun médico que lle poda atender e que poda saber o que necesita. A movilización, que se repite semana tras semana, pretende visibilizar unha situación que, segundo denuncian, pon en risco o dereito á sanidade pública e de calidade. As concentracións continuarán as xoves diante do Centro de Saúde, coa esperanza de que as administracións dean resposta a unha demanda que non é nova, pero que segue moi viva en Ribeira.